Un día después de que el Consejo de la Junta diese el visto bueno al decreto por el que se declara BIC el paisaje cultural de la Ribeira Sacra, el presidente del Gobierno gallego Alberto Núñez Feijóo avanzaba hoy en un acto de apoyo a la candidatura de la Ribeira Sacra como patrimonio mundial que tuvo lugar en Ferreira de Pantón, la puesta en marcha en 2019 del Plan Ribeira Sacra, que permitirá coordinar y gestionar de forma global las inversiones de las distintas administraciones en este área. Esta apuesta por el dinamismo y por la atracción Só so podemos percorrela se si estamos todos xuntos. E por iso eu anuncio que estamos traballando para poñer en marcha o longo do 2019 o plan Ribeira Sacra. Cal é o objetivo deste plan? Pois ser unha ferramenta que sumando esforzos multiplique resultados. Trátase dun plan que permitirá coordinar e xestionar de xeito global e máis inteligente o conxunto de actuacións E os investimentos, no curto, en medio plazo, de todas las administraciones públicas en este territorio. Son más de 1.200 los bienes singulares clasificados en 70 VIC en los 22 concellos, 512 bienes inmuebles catalogados en el ámbito del paisaje cultural y 634 bienes inmuebles catalogados en todo el territorio de la Ribeira Sacra. La iniciativa para convertir este espacio en patrimonio de la humanidad partió en 2013 de la Diputación de Urense. Un gran día en Pantón, despois de aprobar o Consello da Xunta a declaración de vende e Interese cultural da Ribeira Sacra para que se xa declarado Patrimonio Mundial pola Unesco. Unha andaina que comenzou na Deputación de Ourense no ano 2013 cos alcaldes dos Concellos da provincia e que hoxe celebramos un paso moi importante para contar con esta declaración, con esta distinción desta paraxe singular da Ribeira Sacra na provincia de Ourense que non só vai a distinguir a esa parte concreta do noso territorio sino que vai a ser beneficioso para toda a provincia. Por eso agradezo a implicación de todas as administracións, de todos os asentes económicos e sociais e queda menos para ter esa distinción como patrimonio mundial pola UNESCO.